Que dia é hoxe, abuela? 13 xa será, non? Sí. Hoxe é o día 13. E hai 10 anos que chegou un barco á Coruña e viña cheo de... Pois era fuel, si, porque era, bueno. E ali non nos deixaron quedar ali. Mandaron polo mar abaixo e foi onde parou. Muxía. Muxía. E ali embarrancou e ali puxo mar, pedras, mar e todo. Hasta a xente quedou tiznada de tanto que ali traía. E preguntou a Mariano Rajoy que lle parecía. E ele dixo, non foi mucho, foron uns xelitos. E iso que é gallego, habían yo enrollar a ir polo pescozo e telo ali 8 días enrollado co fuel, a ver que lle parecía. E o xeo xuíce van a estar ali todos os políticos e os do xurgao e non sei que, non sei canta, máis lo vello. E non sei cantos anos lle van a salir de cárcel, pero con eso non se arregla nada. Hai que pajar os daños a todo Dios. Pero é así a vida. Unos por falar pajan e outros traballan e traballan e nin lle pajan por falar nin por nada. Ah, unha merenda de negros. Unha merenda de negros. Que faz, bicha? Máis merenda de negros na miña vida. Ai, que carallo de xente. Que faz agora? Estou envolvendo os meus vidinhos que se tiveran eso meu mal, non iam estar tan contentos. Bueno, está outro día. Cada calaco con o seu tema, eu con a miña.